conclusión, etc. Aí, se vos fixades neste texto, o último parágrafo estaría ocupado pola conclusión. Establece outra. E digo, en suma, son establece unha conclusión. Cal é a estrutura dun texto argumentativo? Pode ser de dúas formas. A que tendes na página 19, sobre o fondo verde da lei. Pode ser que, como este, que tendes aquí que imos ver agora, que ateste a idea principal que ponga ao principio do texto e logo todo o resto do texto sexa argumentar sobre esa idea. Eso que se chama un texto argumentativo deductivo. Ustedes vai unha tese, que é da idea principal, e logo a argumentación e a conclusión final. E ao revés, se primeiro se establecen os argumentos, o razonamento, e ao final se establece unha tese, final, unha idea principal. Final sería o método que debe seguir. De acordo? Bueno, tampouco é tan importante, se o método inductivo é deductivo. Os textos argumentativos. Imos ver, por tanto, este texto, ímolo ler con atención, primeiro ler unha vez, que é a práctica que debe de seguir sempre cos textos, sexa literario ou sexa non literario. Primeira lectura é a lectura da comprensión do que se texto. Entón, se é unha palabra extraña no texto, unha palabra que se ten o significado, é o momento de aclarada nos dicionarios, etc. Para que a comprensión do texto deixa tocada. Segunda parte, segunda lectura. A segunda lectura xa vai ser unha lectura máis comprensiva do texto. É dicir, chegar ao fondo do texto. Quere dicir que parágrafo por parágrafo debe descubrir cal é a idea principal que quere descubrir o autor e cales son as ideas principales de cada parágrafo. Que veñen a resultar deste lecto. Isto tamén é un papel. De acordo? E logo viene a terceira lectura, que esta sería unha lectura no que o resultado final desta lectura teria que ser unha valoración crítica, unha valoración persoal do propio lector, do propio vosa, no que vos exponedes tamén a ideas e contrarrestaredes ideas se estades de acordo, se non estades de acordo con esa idea, se faredes unha valoración crítica do texto. De acordo? Por tanto, a terceira lectura supón xa un nivel de comprensión de texto moito maior e supón tamén unha comprensión intelectual maior e un nivel maior vosso a hora de valorar un texto. Hai temas que si podedes valorar, hai temas que o texto